solta de globos azuis para conmemorar o 2 de abril, Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo. O Concello hoxe se viste novamente de azul e o objetivo non é outro que concienciar da diversidade, da pluralidade que temos nunha sociedade, que todos somos necesarios e importantes e o que teremos que acadar é unha inclusión real. Ducias de familias das asociacións lucenses de Rayolas e Capaces reivindicaron este día cun percorrido polo adarve da muralla, que saiu dende a Praza de Ferrol e rematou na catedral. O que queremos é reivindicar o noso día e que, bueno, que estamos aquí, que temos necesidades, que os nosos fillos necesitan atención e visibilización, e para iso estamos aquí. Traballamos directamente coas persoas a través de recursos pedagóxicos, psicopedagóxicos, tenemos tamén servicio de logopedia e tamén terapia ocupacional. Ao longo da xornada celebráronse numerosos actos en diferentes puntos da cidade. No Pazo de San Marcos, Rayolas presentou varias iniciativas. Vamos, Javi. Mira, que é eso? Agora, persoas como Javier poderán recoñecer o edificio da Deputación grazas a este pictograma colocado na entrada. É o primeiro que o organismo provincial colocará en edificios e establecementos hostaleiros da cidade. Nos que queremos visibilizar que a normalidade pode ser, é dicir, que as metas as teñen que marcar as persoas, o que temos que facer a sociedade e as institucións é darlles instrumentos para acadar esas metas que se plantean. Pero non foi a única iniciativa do día, súmase o apoio da hostalería, xa que durante todo o mes de abril, 17 establecementos lucenses ofrecerán xantares solidarios para recadar fondos. Vanse poñer estes cartéis, e aparte vanse publicitar os establecementos que participan. E a xente pa que saiba que ese establecemento está participando ca campaña de Rayolas. E con este vistoso flashmob finalizaron a xornada azul os de Capaces no Centro Comercial As Termas. Se non estiveches, poderás ver a montaxe final nas redes sociais grazas a un noso equipo da Fundación TIC, que gravou a actividade en apoio unha vez máis a este colectivo. Nos hemos crecido de un año para outro e hemos duplicado os socios, e en gran parte pois é tamén grazas a la difusión. De momento, deixamos vos un pequeno aperitivo.